Os animais desexaban averiguar a que sabía a lúa. Era doce ou salgada? Será doce ou salgada? A que saberá? Apetecíame xa probala. Só querían probar un anaquiño. Á noite ollaban ansiosos cara ao ceo, estirábanse os pescozos, pernas, brazos, mais nin o maior dos animais era capaz de atopar a lúa. Un día, a pequena tartaruga decidiu escalar a montaña máis elevada para poder chegar á lúa. Desde alí enriba a lúa estaba máis preto, pero a tartaruga aínda non a puido tocar. Entón chamou ao elefante. Elefante! Se sobes ao meu lombo, pode que cheguemos ata ela. A lúa pensou que se trataba dun xogo e conforme o elefante se achegaba, ela apartouse un pouco. Non podo! Vou chamar pola xirafa. Xirafa! Se sobes ao meu lombo, ao mellor alcanzámola. Pero ao ver a xirafa, a lúa afastouse un pouco máis e a xirafa non puido alcanzala. Non podo, vou chamar pola cebra. Cebra! Se te pos enriba miña, quizás cheguemos moi preto dela. A lúa collera gusto ao xogo e subiu un pouco. A cebra decidiu chamar polo león. Non podo, vou chamar polo león. León, se sobes ao meu lombo, ao mellor alcanzámola. Cando a lúa avistou ao león, subiu outro pouco. Non podo, vou chamar polo mono. Mono! Se sobes ao meu lombo, conseguirémolo seguro. A lúa volveu a subir un pouquiño. Non podo, vou chamar polo rato. Rato! Sube enriba miña e verás como conseguimos. Cando a lúa veu ao rato pensou: Un animal tan pequerrecho non me poderá coller. E como xa empezaba a estar aburrida daquel xogo, quedou onde estaba. O rato subiu por enriba da tartaruga, do elefante, da xirafa, da cebra, do león e do mono, e dunha dentada arrincou un anaquiño de lúa. Saboreouno e logo foi dando un bocado a cada un dos seus amigos. Mmm, sabe a queixo. Mmm, sabe a plátano. Mmm, sabe a carne. Mmm, sabe a herba. Mmm, sabe a follas. Mmm, sabe a cacahuetes. Mmm, sabe a leituga. O peixe, que tiña visto todo sen entender nada, dixo: Esta é boa, tanto esforzo para chegar á lúa, aló arriba no ceo, tan lonxe, acaso non ven que aquí na auga hai outra lúa tan preto?